Aínda non hai data para que BNG e Partido Socialista senten e inicien as conversas na procura dun novo pacto de goberno en Pontevedra, pero ambas formacións recoñecen que está previsto que comecen esta mesma semana. O sea, intentaremos facer un acordo, sexa acordo de manter a alcaldía, sexa acordo de gobernabilidade, pois o máis razonable posible e con un plantexamento de futuro que é que Pontevedra siga avanzando. Pola banda do BNG, a comisión de negociación estará formada por Eva Vilaverde, César Mosquera e Raimundo González. A formación confía en que a historia de pactos entre nacionalistas e socialistas na cidade facilite chegar a un novo acordo. Temos que chegar ao acordo, obviamente, non? Porque foi así sempre, non? Eu creo que nestes 24 anos Pontevedra avanzou e neste avance o Partido Socialista formou parte fundamental a nivel de posibilitar un goberno alternativo e eu sempre o valorei positivamente desde o punto de vista global, non? En canto ao Partido Socialista, o seu líder recoñecía que esta mañá recibiron a primeira chamada dos nacionalistas para iniciar as conversas. Bueno, pues esta mañá recibimos efectivamente unha chamada por parte do BNG para invitarnos a iniciar esa toma de contacto de cara a explorar as posibles vías dunha fórmula que lle dea estabilidade de goberno a Pontevedra durante os próximos 4 anos. Nós, evidentemente, dixemos que estábamos dispostos a sentarnos, a falar e a estudiar esas vías. Sobre os nomes dos interlocutores, Puentes explicou que será a Comisión Executiva do Partido Socialista de Pontevedra quen decida as persoas que negociarán este novo pacto. A reunión está prevista para mañá. Como todas as negociacións, supoño que terá os seus puntos duros, pero bueno, creo que eu cando me sento nunha mesa de diálogo, se me sento é porque creo na boa vontade da xente que teño enfrente para dialogar. Entendo que hai vontade polas dúas partes de poder buscar puntos de entendemento. O líder do PSOE de Pontevedra considera que o 17 de xuño é unha data razoable para ter un acordo de goberno.